Manolo do Ferreiro, como se coñecía na parroquia, nace en 1916 nunha familia humilde. Era o máis novo de 7 irmáns e o recadeiro da familia. Xa de pequeno interesáballe moito crear cousas coas súas mans. Con 2 botes de leite condensado baleiros e un cordello de esparto moi delgado, de máis de 30 metros, dos que utilizaban os seus irmáns, atouno aos fondos dos botes. Deulle un deles ao seu amigo e veciño José Pérez e falaban como se fora un teléfono. Oíes perfectamente. Cheguei no comprobar cando, sendo eu rapaza, me contaba estas historias e nos fixera un para min e miña irmá. Era un xoguete moi importante. Daquela pouco sabía. De contado, estoupou a Guerra Civil. Chamaron a filas antes de alistarse, aos 20 anos. Este feito foi algo que marcou sempre a súa vida. Xamais o chegou a superar. Estivo en moitos frontes da contenda, onde esperaba a morte diariamente. Vía como caían os demais compañeiros e non contaba ser o escollido para se librar. Rematada a guerra, volte ao traballo. Ía dunha aldea a outra e dormía onde lle cadraba ou lle daban. Era moi amigo de Ángel. Traballando na súa aldea, ofreceulle ir dormir á súa casa. Unha noite, María e a súa irmán Emilia argallaron unha boa trasnada. Como eles viñan moi cansos e dormían a perna solta, mentras a irmá tramaba do candil para alumear, María coseulles as camisas entre os dous ás abas. Pola mañán non foron quen de erguerse ata que a nai os foi soltar. A cousa non quedou aí. Ese día, mentres elas foron apañar a comida do gando para a noite, eles enchéronlles a cama de ortigas que as fixeron sufrir moito polas voces que lles produciran. Non lles quedaron gañas de máis festas. De contado, comezaron a ser mozos, rematando un matrimonio con María en 1941. O ferreiro foi tamén gran inventor. Entre os seus inventos destacan 2 tipos de clorímetros para clorar auga, en traídas pequenas ou grandes. Foi a Madrid a patentalo. O primeiro recoñecemento déronllo na Feira de Mostras de Vila García en 1978, con numerosas autoridades públicas presentes que ensalzaron a importancia dos aparellos. Non tiñan consumo enerxético de ningún tipo ni mantemento. Funcionaban polo seu propio peso coa caída da auga. Chamoulles Clorgua e deixa moitos colocados na provincia da Coruña e Pontevedra para as traídas de augas dos concellos, nos que aínda seguen funcionando. Dame lume, Xoana, polo vertedeiro. Se non me conoces, eu son Xo Ferreiro. Si tielo ferreiro. Firme nas decisións e consecuente coas mesmas, eu a súa filla Carmelina vivo na procura de seguir os seus sabios consellos. E, dentro das posibilidades, mirándome no seu espello. Non quero nin vere. Eu teño un canciño larincón con que xa me mantén. Un canciño non hai quen queira larincón con corre la ceixeira. No ano 1969 saín no tren destino a Suíza. Eu nin sabía onde quedaba este país. Saímos da Coruña ás 9 da mañá. Chegamos a Burgos de noite. Averiouse-nos o tren e tivemos que quedar toda a noite parados. Era o día 1 de febreiro. Recordo que era unha noite de xiada criminal.
Pensei morrer de frío no tren. Non había bocadillos, nin auga, nin sequera donde podela comprar. A mañanciña puidimos seguir viaxe ata Irún. Chegamos a noite. Unha vez ali baixamos do tren e leváronos a unha sala moi grande, onde había xente de toda España. Nos deron bocadillos, auga e café e fixéronos a revisión médica. Antes de pasar a fronteira, puxéronos unhas chapas con un número. Parecíamos becerros que hoxe tamén os chapean. Pasada a fronteira, nos esperaba outro tren. Que bonitiño era e tiña calefacción e que ben se estaba. A mañá siguiente chegamos a Ginebra. Ali veu o revisor, mirou a chapa e colleume pola man e levoume a outro tren. Ali esperamos un pouco e pronto comenzou a andar. Despois de 4 horas máis de camiño, cheguei ao lugar onde tiña que baixarme e veu o revisor e volveu a mirarme a chapa, sinalándome que me tiña que baixar. De outra maneira non nos entendíamos. Baixei do tren e veu unha señora cara a min e díxenme: "Hola, mi chica, eu soy Carmen e vengo a esperarte." Levoume a unha casa que tiña 3 viviendas en cada piso, 4 habitacións, unha cociña e 2 baños. En cada habitación estábamos 2 chicas. Había de Andalucía, Navarra, Castilla, Extremadura, Asturias e Galicia. Na fábrica traballábamos 250 persoas. Había italianos, austriacos, alemáns, suizos, españoles. E despois de 5 anos traballando na empresa, morreu o noso xefe de cáncer e deixounos a todos os traballadores 1 millón de francos suizos no testamento, diñeiro que nos entregou a súa filla. Fomos os 250 traballadores ao enterro. Lle tiñamos moito afecto e nos invitaron a todos a comer nun restaurante. Pasada unha semana, déronnos 500 francos. Unha compañeira miña, que levaba 30 anos na empresa, déronlle 3.000 francos, que equivalía a 500.000 pesetas daquela época. No meu grupo traballaba unha señora italiana que estaba toda contenta, se lle casaba unha filla. E con eses cartos fixeron unha festa moi grande e moi custosa. En Sicilia tiña costume de que despois da noite de bodas a sogra poñía as sábanas no balcón para que as viran os veciños e comprobaran que a noiva era virxe. Neste caso non foi así e a rapaza non o era e o marido a devolveu aos seus pais. En total foron 27 anos os que tardei en volver a casa.